O Concello de Cambados volveu a mostrar un día máis a súa implicación coa igualdade e a diversidade celebrando o Día do Orgullo. Nun acto realizado na Praza Dolores del Valle, membros do Goberno local e da Corporación Municipal, acompañados pola veciñanza, leron un manifesto en apoio ao colectivo LGTBI que máis. En poder expresar o sentimento que temos a maioría da población, neste caso a maioría da xente de Cambados, de que temos que educar na diversidade e na igualdade, e que temos que estar orgullosos da diversidade e que temos que sentirnos partícipes da igualdade e da inclusión de todas as persoas diversas dentro da nosa sociedade. Non ten sentido que a día de hoxe aínda siga habendo insultos, chistes homófobos e discriminación por razón de identidade sexual. Dende o Concello sinalan que o orgullo non ten que ser só un día, senón todo o ano. Tamén destacan a importancia de que se impliquen as diferentes administracións. Sobre todo na visibilidade, non? E no apoio das institucións, neste caso, pois como se decía tamén no manifesto, ese apoio da institución que está máis próxima á cidadanía, que é a entidade local ou o Concello, a todas as persoas que están dentro deste colectivo LGTBIQ, e sobre todo para que se vexa que é algo que temos que naturalizar desde as propias institucións e na sociedade en xeral. Segundo a concelleira de Igualdade, as iniciativas que se están levando a cabo en todo o país permiten que pouco a pouco se vayan dando pasos, pero advirte que aínda queda moito camiño por andar. Pois hai máis persoas que se están abrindo a todo o que supón, non solamente a decir ou a decir manifestar a súa identidade ou a súa orientación sexual, senón tamén a apoiar a outras persoas que, bueno, pois non están dentro desa heterosexualidade que ata agora era o que se consideraba normal, pero que a través deste tipo de políticas están vendo que non é o normal, que todas somos persoas diversas e que o normal é ser natural como coa condición que cada un teña. Dende o Concello tamén advirten da perigosidade de novas correntes discriminatorias que fomentan o odio. Por iso van a continuar realizando actividades a favor da igualdade e do respeto. Nas vindeiras datas terá lugar na vila a Festa da Diversidade e unha nova edición do Simposio LGTBI que máis no mes de outubro.